respecto diso, hai que partir dunha realidade, que a xornada dos sábados pola mañán xa era, de facto, unha xornada de atención continuada, non era unha xornada de atención ordinaria, non? Entón, tendo en conta esta realidade e a necesidade de cumprir coa reducción de xornada pactada no ano 2023, iníciase a tramitación deste decreto, non? Que é unha tramitación, todavía non está aprobado, non? Esta medida vaise aprobar no contexto dos acordos aos que chegamos coas organizacións sindicais, con dúas medidas máis. Por unha parte, a creación das prazas necesarias nos puntos de atención continuada, como non pode ser de outro xeito, e, ademais, tendo en conta que temos unha falta de facultativos, coa negociación que onte tamén se pactou con Omega, coa negociación dun programa de voluntariedade incentivado para a realización desas gardas nos puntos de atención continuada, non? Entón, plantéxase agora, porque agora estamos en disposición de facelo en conxunto, levamos un trimestre xa traballando nestas medidas.